Vou ir presentando, se vos parece, as persoas que neste momento están na mesa. Comezo pola orde alfabética inversa, que é Asunta Rodríguez, moi coñecida nesta cidade. Por algo leva décadas, vamos a falar así, ao frente da Galería 30, referencia da arte contemporánea en Compostela. Por iso mesmo tamén, no ano pasado foi Premio da Cultura Galega, foi concedida a esa mesma galería. Ten outros premios como Mellor Galería Española en Arco no 95, hai 20 anos, por tanto, hai toda unha trayectoria e unha continuidade e unha innovación constante, e coñecimos moitos autores e autoras e propostas a través de Asunta e da Galería 30, e esta tarde intervirá, en terceiro lugar, para falar de formigas industrieiras ou industriais ou industriosas. Formigas industriosas. Como vedes, aí estamos nesa conxunción difícil que la decía, entre a arte e a industria tamén, neste caso. E non digamos, cando antes se falaba de arte e comercio, e con Jeff Koons pode valer máis que un Rubens, non? Pero, iso xa... Vale máis, costa máis. Tamén Chicholina debe ter algo que ver neso. Ben, había que ver como subiu o mercado da arte ao redor de Jeff Koons a partir do fenómeno Chicholina. Pero, esa é outra cuestión para o debate. Retomamos a orden que vai ser de intervención. Paz Castro saben que ven representando a un dos sectores, seguramente o fundacional da industria cultural en Galicia, que é o sector do libro. Neste caso é a editorial Calandraca, unha editora que traballa coas 5 linguas peninsulares, que traballa con varias linguas do árabe ao coreano, pasando polo xaponés, e poden consultar no seu catálogo toda esa variedade, pero que tamén, e sobre todo, se singulariza por o aspecto formal e pola ilustración incorporada ao relato infantil e xuvenil. É unha das editoras tamén máis recoñecidas, máis premiadas, máis innovadoras. Ela foi licenciada na Facultade de Comunicación, na licenciatura de Xornalismo, por tanto, eu estou encantada de que dúas persoas desa facultade, das primeiras promocións, cando ainda estábamos en Mazarelos, nun edificio con poucos recursos, sexan punteiras naquilo que representan na industria cultural de Galicia. A seguinte é en Malustres, que saben que desde o ano 2013 é cofundadora ou fundadora, non sei se... Fundadora como meu marido. Bueno, entón é cofundadora, ou fundadora, con un socio, da produtora Vaca Films. Ela, na súa intervención, vai a facer comparativas entre o tipo de cinema que aquí se fai, os outros cinemas, as diferentes propostas que neste momento hai a nivel de cinema e de audiovisual en Galicia, e esa complexidade de entrelazar mercado, independencia, competencia. Enma, como saben, e Vaca Films, obviamente, está en varias asociacións tamén, porque vai moi vinculado ao traballo colaborativo e organizativo a que se poda facer cinema, mesmo un cinema de suceso comercial como o que fai Vaca Films. Seguramente o último título o poden lembrar perfectamente, dun director que xa traballou outras veces con Vaca Films, que é Daniel Monzón, moi coñecido por Celda 211, pero que neste caso é El Niño, agora no 2014, un film moi querido para todas, tamén La lluvia de Iciar Bollaín, ou aquel tamén moi querido por todas e todos nós, que é o de Luis Avilés, Retornos. Ben, son as tres persoas que van a intervir, cada quen naquelo que a singulariza, e tamén para convocarnos a este encontro e a esta filosofía do encontro que partillamos no mundo das políticas culturais. Por lo tanto, Paz, cando queiras, tes a palabra. Moitas grazas, Margarita. Pois nada, comezar agradecendo, por suposto, ao Consello da Cultura Galega que invitara a Calandraca a estas xornadas. Como vedes na portada, eu vou titular a intervención Libros galegos para o mundo, que é o que facemos en Calandraca, un proxecto cultural plurilingüe.
Permítinme destacar hoxe nos 25 anos do pasamento de Nicolás Guillén uns versos de Un son para niños antillanos que creo que reflicte bastante a nosa modesta voráxine. Eso de pasan islas, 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 muchas islas, siempre más, anda y anda el barco, barco sin descansar. Reflicte un pouco o noso día a día. Cando a principios do ano 98 nacía Calandraca, o obxectivo deste microproxecto editorial era botar a andar un selo especializado nun xénero chamado álbum ilustrado, aínda pouco explorado en galego, pero dun exitoso percorrido nos Estados Unidos, en Europa e tamén en España. Entón, se nos pasaba polo masín que os nosos libros podían chegar a venderse fora do mercado galego. Xa era moito soñar facer posible un proxecto editorial novo e monolingüe nun panorama editorial que daquela estaba liderado por Xerais, Galaxia e a Nosa Terra. É sabido tamén que Calandraca asumiu dende o primeiro momento distintos procesos da cadea de valor do libro, dende a creación de contidos, o deseño e a produción, a promoción e a distribución do libro. A maiores, tamén dende o comezo integrou no seu cadro de persoal a especialistas en animación a lectura, e aquí vai unha das primeiras imaxes nas que vou apoiar a miña intervención. É de abril deste ano, na Galería Sargadelos, onde levamos 15 anos organizando unha campaña de animación á lectura pola que pasan milleiros de nenos de Santiago e da Bisbarra. Vela aquí tedes no blog da editorial pois unha galería de imaxes na que, bueno, pois amosamos parte da nosa filosofía, non? Animación a lectura dende as primeiras idades, a través dos contos, da música, nun contexto acaído para esa actividade, no marco, bueno, pues, duns estímulos artísticos determinados, intervencións, tamén, por suposto, talleres de ilustración, aquí, o aire, que fixo caer un libro, non pasa nada. Bueno, todo isto hai libros aí que están ao voso dispor, se queredes achegarvos en calquera momento. Son traducións, libros ou eses barcos que van aos que facía mención ao principio nos versos, son os nosos barcos de papel polo mundo. Dicía entón que, bueno, pues nesta campaña de animación e lectura, pues ademais de sesións de contos, de música, pues tamén a expresión artística, a expresión literaria a través de obradoiros de escrita creativa. Este é un traballo que temos en moi alta estima porque, bueno, pues son 15 anos animando a ler e bueno, pues un traballo moi gratificante, moi laborioso en todo caso. Falaba da estrutura organizativa de Calandraca, unha estrutura que permitiu que a editorial pudera actuar en todos os terreos, librarías, colexios, entidades culturais e sociais. Sen telo verbalizado e sen ser case conscientes diso, estábamos poñendo en práctica estrategias das coñecidas como marketing directo ou marketing emocional. E ao mesmo tempo que aprendíamos a facer libros, aprendíamos tamén os puntos básicos que calquera empresa debe ter en conta para actuar no mercado, en calquera mercado. Produto, mercado, competencia. Logo de 2 anos publicando exclusivamente en lingua galega e con 40 títulos no catálogo, xa chegaron en sinais de que nos mercados español e portugués había tamén espazo para o noso proxecto. Xurdiu así un debate interno sobre a conveniencia ou non conveniencia ou pertinencia de publicar directamente tamén noutras linguas. Sirva como contexto explicar que o panorama da edición en Galicia naquel momento destacaba naqueles anos por unha singularidade e é que as editorias galegas só publicaban en galego, pero había outros selos non galegos que publicaban en galego. Moitos deles vencellados a congregacións religiosas, EDB Rodeira, Edelvive Estambre, Alfaguara Obradoiro. Publicaban, sobre todo, materiais curriculares, é dicir, libros de texto, mas tamén libros de literatura infantil, aínda que non álbum ilustrado, do xénero propiamente chamado álbum ilustrado. O plantexamento de Calandraca daquela consistía en facer o mesmo percorrido ca estes, pero á inversa.
é dicir, publicar e comercializar noutras linguas do Estado libros producidos en Galicia e tamén para o resto do mundo, en español, dende Galicia, para o resto do Estado e para o resto do mundo. Así xurdiron os primeiros 5 títulos en castelán, que foron El pequeño conejo blanco, que acababa de recibir precisamente o primeiro Premio Nacional de Ilustración a un artista galego, Óscar Villán, que estaba nunha desas imaxes que vos mostraba antes na campaña de animación e lectura. A cazar palabras, tamén de autores galegos, Pepe Cápcamo e María Xosé Fernández, El ladrón de voces, de Rafael Fernández e Loreto Blanco, e 2 traducións do francés, El desfile e Mira que paso, da editorial Rouergue. Posteriormente, empezouse a publicar tamén en éuscaro e máis en catalán de forma continuada. E en chegando o ano 2002, é dicir, 2 anos despois, creamos Calandraca Portugal. Na actualidade, ademais de Portugal, temos tamén selos propios en México e Italia. E para que vos fagades unha pequena idea, vela aquí o mapa da nosa presenza no mundo, que é posible, por suposto, grazas ao labor dos distribuidores. Con boa parte deles compartimos lingua, mas tamén con moitos deles compartimos mesmo lazos de irmandade, de fraternidade, porque temos principios de traballo comuns e principios de funcionamento tamén moi similares. Norteamérica, Chile, Argentina, Colombia, México, Guatemala, Perú, Puerto Rico, Uruguai, Venezuela, Europa e Xapón. Dende os inicios de Calandraca, o catálogo dos libros para soñar estivo conformado por títulos de produción propia, tamén títulos cuxos dereitos de publicación foron adquiridos a outras editoriais internacionais, países como Francia, Gran Bretaña, Estados Unidos, Alemaña, co obxectivo de chegarlle ao público galego e do resto da península a obra de autores e ilustradores tan sobranceiros como Belaki Leolioni, Arnold Lobel, Tommy Ungerer, Gianni Rodari en Italia, igual que Adela Turín, János, afincado en España actualmente. E unha persoa que dun tempo a esta parte ten moitísima importancia para nós, que é Maurice Sendak. Con respecto a Maurice Sendak, destacar que Calandraca está facendo un esforzo importante por recuperar, publicando nas 5 linguas peninsulares, a obra do autor e ilustrador que tedes en pantalla, artificio de títulos tan emblemáticos como Onde viven os monstros. Falaba de libros que veñen e libros que van. Podemos facer unha viaxe arredor do mundo, non só reparando nas obras as que nós imos na súa procura, senón tamén polos destinos tan diversos aos que chegan libros feitos por Calandraca que chaman a atención de editores e de axentes de outros países. A Quesa de a Lúa é un dos títulos tamén emblemáticos do noso catálogo, para que vexades, ainda que tamén están postos na mesiña auxiliar, fixen unha pequena escolma para que vexades o referente original en galego e, bueno, pois a diferente grafía en distintas linguas, coreano, chinés, francés, inglés, portugués para Brasil e árabe, que ten a peculiaridade de que, lóxicamente, a disposición das páxinas é totalmente distinta a nosa. Temos tamén o caso paradigmático de Avós, que está traducido nas 3 principais linguas orientais. E, bueno, esta muller chamase Setuchi, é unha monxa budista, puxena precisamente xaponesa e está posando nesta imaxe cunha fotografía, máis ben cun debuxo que lle fixo a ilustradora de Avós, que son eses dos personaxes que están representados no cadro, no medio dela. E unha persoa que fixo, é a autora desta lapela en color laranxa que vedes aí, cando se fixo a traducción ao xaponés,
é unha persoa moi venerada no seu país, tivo un pasado feminista moi destacado e, bueno, pois o que fai nesa lapela é facer unha recomendación moi xenerosa da lectura do libro. Un libro que, por certo, en Xapón non está dirixido a público infantil, senón a público adulto. Pero, bueno, eso son, quizáis, en fin, non ven ao caso, pero sí forma parte do anecdotario da editorial. Aquí temos tamén o exemplo dunha colección completa feita en Galicia, integramente o texto e as ilustracións, e que está adquirida por unha editorial alemana especializada moi potente. E, bueno, pois por aí, como vos decía, tedes unha pequena mostra do noso traballo ou do traballo de outras editoriais a partir da materia prima que nos elaboramos. Isto ten que ver coa xestión e coa adquisición de dereitos para as distintas linguas nas que publica Calandraca, que é, desde logo, unha parte moi importante no que facer da editorial. A relación con axentes e con editoras internacionais forma parte da rutina e da axenda de contactos. Outro punto de inflexión no que non podo eludir foi a creación en 2005 do selo Factoría K, que comezou a publicar en galego obras de ficción no selo de narrativa, en o que se atopan autores como Boris Vian, Nabokov, Joseph Conrad, Bukowski, Cormac McCarthy, George Orwell, John Boyne ou Bernardo Achaga. Por outro lado, a nosa vocación de ofertarlle ao público de calquera país do mundo as nosas obras de produción propia elevounos dende o principio a participar nas principais feiras internacionais do sector editorial para, en definitiva, facilitar a visibilidade dos libros para soñar. E segue agora unha pequena galería de experiencias, algunhas tan recentes como esta na Feira do Libro de Boloña, no pasado mes de abril, unha feira máis importante no sector editorial especializado nos libros para nenos e mozos. Se vedes, hai unha bandeira italiana é porque nos aí concursamos ou participamos directamente a través da nosa filial ou do noso selo de Calandraca Italia, que ten sede en Florencia. Bueno, pois este é o noso stand. Comentar, en todo caso, se vedes un pouco a decoración, que non sempre que imos a unha feira internacional destacamos, como foi no stand de Boloña e no stand de Frankfurt do ano pasado tamén, a obra, a imaxe que nos representa é a obra gañadora do Premio Internacional Compostela, que convocamos dende hai 8 anos, e que nesta pasada edición, non na que se vai publicar agora, senón na precedente, o seu autor foi un autor ilustrador extremeño que se chama Federico Delicado e a obra titúlase Ícaro. E aquí estamos no stand, con moito público. Levamos tamén autores e ilustradores a asinar exemplares dos seus libros, a manter encontros co público. E aquí, en concreto, fomos capaces de xuntar a ilustradores de 3 nacionalidades: Catarina Sobral, portuguesa, Javier Sobrino, asturiano, e Paloma Valdivia, que é chilena. Tamén encontros nas librerías cunha autora italiana, neste caso con Ariana Papini. En Bos Aires, tamén de recente celebración, participamos no marco dun stand que dimos en denominar libros para atesorar. Participamos conxuntamente con outras 4 editoriais independentes argentinas, eles, nos dende Galicia, que son Iamiqué, que son os nosos distribuidores en Argentina, Pequeño Editor, Arte Vapor e Ediciones del Eclipse. Os 5 formamos o stand dos libros para atesorar nesa inmensa feira latinoamericana que a de Bos Aires, unha feira xeralista, por outra parte, e na que, por suposto, tamén organizamos os nosos pequenos saraos e festas cos ilustradores, que son, ademais, os encargados de deixar a súa impronta no stand. Nos, mudamos agora a Norteamérica, a Book Expo América, que se celebrou tamén hai unhas poucas semanas en Nova York. A próxima edición será
en Chicago no 2016. Frankfurt no outono do ano pasado, como vos comentaba antes, a imaxe sempre moi marcada neste caso da obra galardoada co Premio Compostela, co cal intentamos tamén proxectar o noso traballo internacionalmente e dar a coñecer os autores e os ilustradores que crean estas obras. Na Feira de Frankfurt preséntanse os libros que son galardoados ou distinguidos, porque non é un galardón propiamente dito, mas si forma parte dunha lista prestixiosa que se chama The White Ravens e, bueno, se presentará neste outono próximo e na última edición dos White Ravens destacaron a obra de Pinto e Chinto que se titula Nicomedes o Pelado. Volvemos a América Latina, a FIL de Guadalajara, en México, aquí con David Pintor e con dous autores mexicanos, Gabriel Pacheco e Rebeca. E, bueno, Nacer, que está nominada nunha das listas tamén importantes de Conaculta, que é o Departamento de Cultura do Goberno mexicano. Liber, volvendo a Península, Liber que alterna entre Madrid e Barcelona e onde se expoñen, ademais, os libros que reciben os premios nacionais aos libros mellor editados, que o ano pasado estivo entre os distinguidos Palabras e a semana pasada nos comunicaron que entre os libros distinguidos este ano cos premios aos libros mellor editados na categoría dos libros xerais e de divulgación estaba tamén un libro feito por Calandraca, que foi a selección poética de Fernando Pessoa traducida ao español. Estivemos por primeira vez en Lima, na Feira do Libro de Lima, o ano pasado a través da editorial Polifonía, que é a nosa distribuidora en Perú, tamén con libros de outros selos independentes como o noso. E, bueno, pequenas experiencias tamén exóticas en Tetuán hai uns anos, en Beijing, máis Beijing e tamén en Tokio. A ilustradora que está na banda máis para aquí é Rosa Osuna, que era a autora daquela ilustración que mostraba a monxa budista Setouchi. Isto foi nunha presentación dun libro, concretamente dese libro de Avós nunha librería de Tokio con motivo da celebración da Feira do Libro. E isto creo que viña sendo o pequeno repaso á presenza de Calandraca nas feiras internacionais. Toda esta valiosa bagaxe de contactos profesionais fórxase estando presentes nestas feiras internacionais que son as máis importantes, cando menos, un traballo que require unha preparación previa para encaixar a axenda de encontros personais con editores e con axentes estranxeiros, unha dedicación plena durante o tempo que dura a feira, incluída a montaxe que facemos nós mesmos, un activo seguimento posterior e, por suposto, maior rigor para cumprir os compromisos adquiridos nesas conversas que se manteñen e que se prolongan durante meses para chegar a frutificar. Por extensión, ademais, hai que darlle conta aos autores e ilustradores de todo canto atañe ás súas respectivas obras. Ese labor pode dar como froito a publicación en Calandraca ou en Factoría K dunha obra de procedencia foránea ou ben a venda dos dereitos dun libro de produción propia para a súa publicación noutra lingua no mercado dese país. Neste último caso, estamos contribuindo a exportar as creacións de autores e ilustradores de aquí para ser lidos e coñecidos fora. Estamos contribuindo, por tanto, á expansión da nosa cultura. E, sen embargo, as editoriais, ao menos en Galicia, non teñen a consideración estratégica que as administracións públicas lle outorgan ao sector textil, ao naval ou á automoción, por poñer algúns exemplos. Así é que, para desplazarse polo mundo e competir no voraz mercado global, as editoriais teñen que destinar unha parte importante
dos seus propios recursos económicos, as viaxes e as estancias, o alugueiro e o acondicionamento dos espacios, a edición de catálogos e folletos propios, que se complementa coas guías de promoción que se impulsan dende entidades como a Asociación Galega de Editores ou a Asociación Galega do Libro Infantil e Xuvenil, aínda que nestes casos están financiados polas administracións públicas. Participar nesta dinámica está ao alcance de todas as editoriais que se propoñan dar ese salto para consolidarse e para seguir medrando. Pero a condición sine qua non é que o produto, é dicir, os libros, teñan calidade, se sean atractivos, se sean exportables e competitivos, é dicir, que se sean universais. No caso de Calandraca, e volvendo ao principio, é dicir, cal foi o camiño dende o que se plantexou a edición en varias linguas ata que se iniciou o proceso de internacionalización, pois deronse unha serie de circunstancias favorables. Dunha banda, a boa acollida das librarías e da comunidade escolar a títulos que foron aquilatando o catálogo dos libros para soñar. Ademais, o respaldo dos especialistas en literatura infantil e xuvenil, os mediadores e os axentes de opinión que confiaron neste proxecto e que animaron a seguir prosperando na liña do crecemento, un crecemento sostido e sostible. E, ademais, os premios que se colleitaron tanto dentro como fora. O famoso, para nós, o Coelliño Branco, que citaba anteriormente, que foi o primeiro libro con estrela, digamos, aquel Premio Nacional de Ilustración no ano 99, ata este recente 2000, como vos comentaba un intre, ao libro de Fernando Pessoa, da selección poética. Pero, ademais, hai outras maneiras de que os libros teñan tamén recoñecemento internacional a través das seleccións que fai a IBI, que é a Organización Internacional do Libro Infantil e Xuvenil, ou o Banco do Libro de Venezuela, que tamén é unha entidade moi prestixiosa e moi respetada neste eido, ou a propia Biblioteca Internacional da Xuventude, que é a que elabora esa lista de White Ravens que tamén mencionaba antes con motivo da Feira de Frankfurt. Un apartado importante a citar na intervención é o plan editorial anual de Calandraca, que é a columna vertebral sobre a que se sustenta o funcionamento da editorial en todas as súas dimensións. O Departamento de Edición coordina o traballo de autores, ilustradores, tradutores e correctores en función duns prazos e, paralelamente, o Departamento de Deseño e Produción vai executando todas esas accións que se artellan entre sí como pezas dun crebacabezas para materializar o libro. O traballo do Departamento de Edición é un traballo complexo, delicado, e tendo en conta que cada obra faise en varias linguas, pois, dependendo da cantidade de linguas, pois varía, por suposto, a complexidade. O máis habitual é que se publican os libros en galego e en español, pero a dificultade é maior cando se compatibilizan 5 linguas, as 5 peninsulares, ou, se xa rizamos o rizo, falamos de 7 linguas e lles engadimos o inglés e o italiano. Estamos a falar dunha tirada global que pode acadar os 15.000 exemplares, que para un álbum ilustrado é unha cantidade bastante respetable. Por exemplo, no máis recente do que temos publicado, nas 6 linguas nas que saiu esta obra de Joel Franz Rosell, un escritor cubano e a ilustradora alemana Constance Kitzler. En definitiva, tratase dun traballo dialéctico, complexo e que, nos fai disfrutar e que nos gusta defender ali a donde imos. Pola súa especificidade, tamén quería destacar un tipo de publicacións especiais que son as que conforman a colección Macaquiños, que é unha colección feita para persoas con necesidades de apoio educativo que empregan un código de comunicación distinto ao convencional, que adapta os textos ao sistema de pictogramas
son os educadores da Asociación Baión de Tratamento do Autismo, BATA, cos que Calandraca creou e levou adiante esta iniciativa. Aquí podedes ver a diferencia bastante clara entre a edición convencional, que está na parte superior, cunhas ilustracións, neste caso unha montaxe fotográfica, cun nivel simbólico e metafórico que nenos con discapacidade intelectual como autismo ou disfasia non serían capaces de comprender e para os que hai que facer unha versión especial e pensada neles. Aquí, por exemplo, trouxenvos un exemplo de como Gloria, que é unha nena con autismo, pois lee libros da colección Macaquiños. A ver. Ui. Antes oíase. Non está a tope. Bueno, en fin. Bueno, pois aí estaba Gloria lento co sistema de pictogramas. Ben. Vou rematando xa. Os libros para soñar foron chegando ás latitudes máis diversas sen xerar extrañeza nos seus destinatarios. Sexan galegos, coreanos ou brasileiros, os nenos e nenas abren as súas páxinas e atopan historias que perfectamente poden suceder ao seu carón e coas que se senten identificados. Cando se trata de edicións que Calandraca produce e distribúe directamente, por exemplo, en México ou Portugal, procura mesmo adaptarse ao contexto económico deses países, abaratando os prezos e mermar a calidade da obra, porque non aspiramos a facer artigos de luxo para minorías elitistas, senón libros que cheguen ao maior número posible de lectores. Cando un libro de Calandraca chega a Portugal, a Italia, a Brasil ou a México, non se nota se está feito aquí ou en Galicia. Ou en Galicia, porque os receptores poden ler e ver na súa lingua a obra das portuguesas Isabel Martins, da italiana Ariana Papini ou do brasileiro André Neves ou do mexicano Felipe Ugalde, por poñer algúns casos. Estamos traballando directamente con autores e con ilustradores de tan diversa procedencia que os seus libros resultanlles sumamente familiares aos destinatarios. Esa permeabilidade favorece logo que o acceso a eses mercados de autores e ilustradores galegos ou do resto de España que tamén se acaben facendo cercanos alén das nosas fronteiras. A satisfactoria resposta social dos libros para soñar nes outros países compre engadir tamén o recoñecemento das institucións. Por países como Portugal, México, Argentina, Chile, Colombia ou Brasil teñenos incorporado aos seus plans nacionais de lectura. E quero rematar con esta portada da edición de Onde viven os monstruos de Maurice Sendak en maya. Este libro acaba de rematar de cociñarse na factoría dos libros para soñar nestes días e pronto vai saír do prelo. O seu tradutor é o profesor de maya na Universidade de Quintana Roo, Hilario Chui Canul, e soa así. A ver si son capaz de... E non me falla a técnica outra vez. Tetushkuka talewayi. Le akamakakatutakamaku. Ukashil nukbek. Yetel kakun ubet pachang poilvado. Yetel lugelo bet. Na etu ya alate. Why? Katunukama kotil. Yani hanti tenchi. Katush
Ben, era unha pequena mostra para que saibades como soa. E, bueno, pois esta e outras que vos acabo de expoñer son algunhas das apostas de Calandraca para o futuro inmediato, nun tempo no que dedicarse profesionalmente á cultura, en concreto á edición, é pouco menos que unha osadía. Nun contexto, ademais, onde, por desgraza, o número de lectores en galego vai decrecendo de forma alarmante e onde por riba son cada vez menos os espazos públicos e mediáticos nos que poder visibilizar a nosa cultura. Recapitulando, todo neno, toda nena son lectores en potencia. A súa afección pola lectura dependerá dos estímulos que atope ao seu arredor ou das carencias. Non hai un grupo homoxéneo de lectores nun país. Na nosa sociedade seguen existindo desigualdades económicas e culturais e a infancia é o sector máis vulnerable, máis feble. De aí o papel fundamental das institucións públicas para que a literatura, que si ten resposta para todos, sexa accesible ás clases máis desfavorecidas. A literatura en ocasións, ademais de pracenteira e descubridora, pode chegar a ser un instrumento liberador no sentido máis amplo da palabra. E quédome cunha reflexión final que pode, quizáis, servir para o debate final. A utilidade dos saberes inútiles contraponse radicalmente ao utilitarismo dominante que, en nome dun exclusivo interese económico, está a matar gradualmente a memoria do pasado, as disciplinas humanísticas, as linguas clásicas, a educación, a libre investigación, a fantasía, a arte, o pensamento crítico e o horizonte cívico que debería inspirar toda a actividade humana. De feito, no universo do utilitarismo, un martelo vale máis ca unha sinfonía, un coitelo máis ca un poema, unha chave inglesa máis ca un cadro, porque é doado comprender a eficacia dun utensilio, mentres que sempre resulta máis difícil comprender para que poden servir a música, a literatura ou a arte. Estas non son palabras miñas, xa me gustaría, son de Nuccio Ordine, escritor e profesor italiano, autor de A utilidade do inútil, que sairá publicada na colección Ágora de Factoría K en próximas datas con traducción de Carlos Acevedo. E así remata a miña parte. Grazas. Moitas grazas.